Ola, o meu nome é Bea Lema. Este ano, 2018, fui convidada por Espazo Lectura de Gondomar para falar do meu cómic O Corpo de Cristo. Foi unha experiencia moi interesante compartir cos lectores e lectoras a súa visión de a obra. E penso que estas charlas sempre son enriquecedoras por a min, porque me dan outras visións e penso que sempre me aportan. Por outro lado, penso que é fundamental que existan asociacións como espazo de lectura, que existan bibliotecas en todas as vilas, en todas as cidades. Non me podo imaginar como sería vivir sen unha biblioteca ou sen a posibilidade de asistir a un club de lectura. Unha asociación como pode ser Espazo Lectura supón un lugar onde socializar, onde atoparse con outros, pensar xuntos, co cal, penso que é algo tremendamente enriquecedor para calqueira persoa, o que te podes achegar independentemente da túa clase social, do teu nivel cultural, totalmente aberto a todo tipo de xente, co cal non pode ser máis que coidado e mimado. E dende aquí todo o meu apoio a Espazo Lectura.